sei bastante pouco de dereito administrativo, vou aprendendo moito de Alba, de traballar na rede Armela, pero eu por formación son doutor en ciencia política, pero son de formación socióloga onde non tocábamos para nada o dereito, co cual estas jornadas a min se me escapan moitas cousas. Eu cheguei aos pliegos de condicións a través do todo o proceso que houbo este ano no Concello de Santiago dos comedores escolares, como unha nai afectada, que pediron dende a AMPA pensa en cláusulas para meter nos pliegos de condicións. Cheguei aos pliegos de condicións, despois me metí en internet un día e busquei pliegos de condicións igualdade, pliegos de condicións comedores escolares. Realmente isto me levou tamén ás ponencias os artigos de Jiménez Feliu. Lendo un pouco para os comedores escolares me din conta que realmente a contratación pública podía ser unha ferramenta moi boa, que xa o dixeron tal, pero como unha ferramenta do mainstreaming, non? Entón, a partir de aí, empecei a facerme preguntas que non contestei aínda ninguna porque non tiven tempo suficiente de poñerme a estudiar o tema coas clases de máis cousas. Entón, estou como a expectativa de a ver que nos contan hoxe de cal é o panorama. Entón, si queres saber, agora estivemos discutindo un pouco, falando un pouco, e as cousas son máis problemáticas do que un pensa ao principio. Espero que eses todos os problemas da práctica, do que é realmente a práctica, non o desexo de incorporar igualdade, sino da práctica, como se concretan, non? Antes de nada, moitísimas gracias por convidarme a participar neste seminario. Neste caso, tócame falar da contratación pública estratégica e a protección da igualdade de xénero. Dada a brevidade de tempo do que dispoño, vou prescindir de falar da consagración do dereito humano da igualdade de mulleres e homes, que saudamos, por suposto, así como da súa positivización a nivel internacional, comunitario e constitucional, e tamén prescindirei da evolución das condicións sociais que seguro que foron tratadas ao longo deste seminario. Polo tanto, centrámonos xa a nivel legislativo na Lei Orgánica 3/2007 de 22 de marzo para a protección efectiva da igualdade de mulleres e homes, que introduciu de forma singular a igualdade de xénero para todas as administracións públicas no eido da contratación pública. Así prevé o seu artigo 33 que as administracións públicas poderán establecer condicións especiais co fin de promover a igualdade. Esta lei aprobábase en marzo, uns meses despois, en outubro, a Lei 30/2007 situaba esta posibilidade de eliminar as desigualdades entre os homes e as mulleres no mercado laboral. Estas consideracións nas condicións especiais de execución no artigo 102, que actualmente pasaron ao artigo 118 do texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público. En Galicia, para o sector público galego, temos que ter en conta tamén a Lei 14/2013 de racionalización do sector público autonómico, e tamén debemos ter en conta a Lei Galega 1/2015 de garantía de calidade dos servizos públicos e da boa administración. Polo tanto, a protección da igualdade no eido da contratación pública vai evolucionar ou seguiu a mesma evolución que as cláusulas sociais da contratación pública, ou quedar así encadradas nas leis que acabo de citar, e tamén así o considera a doutrina. Desta evolución, como seguramente xa foi explicado, ímonos deter no último chanzo, na Directiva 2014-24 do Parlamento e do Consello de 26 de febreiro de 2014. E o primeiro que queremos destacar desta directiva é a progresiva evolución de considerar este tipo de condicións sociais como unha posibilidade, que tamén, por certo, así o contempla a lei que acabamos de falar, a Lei Orgánica de Igualdade. Pois vemos aquí unha evolución de cara á súa consideración como unhas condicións obrigatorias. E así, no seu artigo 18.2, establece que os Estados membros tomarán as medidas pertinentes para garantir que na execución dos contratos públicos se cumpren as condicións sociais e laborais establecidas no dereito da Unión, no dereito nacional, no dereito internacional e nos convenios colectivos. No entanto, aínda que este artigo 18.2 supón un avance moi importante, non podemos descoñecer a súa situación despois do apartado primeiro do artigo 18, que volve colocar como principio fundamental de toda a ordenación en materia de contratación o principio de non restringir nunca artificialmente a competencia. Este tema é especialmente importante aquí porque as cláusulas de xénero non deixan de ser unha especie das condicións sociais da contratación. Con elas comparte a dificultade de que se trata de condicións moitas veces predicables do suxeito, non do obxecto do contrato. E aí imos topar cos principais freos ao seu desenvolvemento.
O seguinte que queremos reparar desta directiva é que a protección da muller refírese no seu considerando 98. Novamente, neste considerando, colócase nun primeiro apartado que é fundamental que os criterios de adxudicación estean relacionados co obxecto de contrato e segundo, que non se produza ningún tipo de discriminación pola introducción destas condicións. E no segundo apartado refírese a posibilidade de que as condicións de execución, cando fala de igualdade de xénero, limítase a falar de condicións de execución, se refiran precisamente ao fomento de igualdade de mulleres e homes, a maior participación da muller no mercado laboral e a conciliación do traballo e a vida familiar. E o terceiro paso no que queríamos insistir é que o Parlamento recibe esta directiva e recíbea como unha directiva que lle xera unha expectativa. E máis aló do que se sinala nese considerando 98, nesta resolución do Parlamento sobre Estrategia da Unión Europea para a Igualdade de Mulleres e Homes a partir de 2015, de 19 de xullo a resolución, aléntase o emprego da contratación pública precisamente para tratar de promover a igualdade efectiva entre mulleres e homes. E así alenta aos Estados membros a recoñecer o potencial da última directiva sobre contratación pública neste aspecto e tamén a considerar a posibilidade de establecer requisitos baseados na materia de igualdade, pero como requisitos previos á adxudicación, dunha forma diferente a como se facía nese considerando da directiva de contratación. Daquela, como contido principal desta exposición, habería que intentar averiguar ao longo do procedimento de contratación que momentos nos ofrece e que trámites nos ofrece para poder introducir esta perspectiva de protección de igualdade de xénero. Non en tanto esta, no caso da igualdade de mulleres e homes, de esa igualdade efectiva, hai que ter unha perspectiva moito máis ampla. Esta é a parte que non coincide exactamente co resto das condicións sociais, que é vendado polo principio de transversalidade, de igualdade de mulleres e homes en todas as políticas públicas. Ademais dese artigo 33, que dicíamos ao principio, temos que partir do artigo 15 da Lei Orgánica para efectiva igualdade de mulleres e homes, que establece o principio de que esa igualdade de trato haberá de informar con carácter transversal toda a actuación de todos os poderes públicos, integrando de forma activa na adopción e a execución das súas políticas públicas e tamén debería plasmarse no seu orzamento. Polo tanto, este principio de transversalidade pode nos axudar a enfocar como desenvolver esas condicións que imos chamar a partir de agora cláusulas de xénero, como introducir esas cláusulas de xénero no noso proceso de contratación. O primeiro elemento a ter en conta é identificar dentre as contratacións efectuadas no seo da Administración aquelas que poidan ter unha maior incidencia nas desigualdades entre mulleres e homes. Aquí sí que os xuristas, sin ir da man dos técnicos en igualdade, dos expertos en igualdade, temos moi pouco que aportar, pero aquí se nos ocurren que polo menos poderíamos ter en conta 3 puntos de vista. O punto de vista da incidencia da contratación, as propias condicións do cadro persoal dos licitadores, o punto de vista dos efectos que a prestación do contrato pode ter sobre a cidadanía en xeral e sobre os usuarios ou beneficiarios do contrato, e o punto de vista de fomentar tamén que se presenten a licitación empresas de mulleres. Polo tanto, o establecemento dunha estrategia de contratación desde a perspectiva de xénero exixe unha planificación para poder avaliar os contratos que habitualmente se levan a cabo nunha administración para ver de que maneira poden incidir. A fórmula concreta, para a fórmula concreta de como levar a cabo esta contratación estratégica de xénero, resultan moi útiles varias guías que hai publicadas, as máis coñecidas son as do Emakunde, que ademais nos poden ilustrar de como considerar ou como ter presente ese enfoque de xénero nas contratacións que realizamos e nos servicios que prestamos. Pero debemos ter un pouco de precaución á lectura destas guías, atendendo as limitacións que resulta do ordenamento comunitario fundamentalmente. Así, para introducir de forma máis pertinente e correcta as cláusulas de xénero, debemos entender que a maior tensión se vai producir entre o dereito da competencia e a cláusula de xénero, xa que deben conectarse cos elementos obxectivos do contrato e non ser predicables coas
condicións susceptivas das empresas, porque se conectamos, por exemplo, unha contratación e unha licitación con empresas que puedan ter un maior número de representación femenina, un maior equilibrio no seu cadro de persoal, estaríamos referindo a cualidades susceptivas de licitadores, non a cualidades susceptivas do contrato. E entón aí podesenos recriminar que estamos vulnerando eses principios comunitarios. En segundo lugar, para conectar esa contratación co obxecto do contrato e tratar de evitar conectalo coas características susceptivas de posibles licitadores, debemos referir esas cláusulas de xénero sempre ao ámbito do contrato, de maneira que, en lugar de referirnos ao cadro persoal da empresa, nos refiramos ao cadro persoal adscrito á prestación concreta do contrato. E, en terceiro lugar, será necesario motivar esa conexión, de maneira que todas a integración desas cláusulas de xénero no contrato deben estar motivadas no expediente de contratación, de maneira que a documentación que o conforma nos permita constatar a obxectividade, proporcionalidade e racionalidade de introducción desa cláusula de xénero nese contrato. Dada a carga de motivación que teñen que soportar os expedientes de contratación e o duro escrutinio que están sometidos, resultará moi recomendable ter pensadas esas cláusulas ou eses métodos de introducción en acordos xerais ou instruccións xerais previas a calquera contrato, de maneira que libere de algún xeito esa especial motivación de cara a conectar esas cláusulas co obxecto do contrato. Polo demais, tamén hai que ter en conta que as posibles medidas que se poidan sinalar aquí ou nas guías que hai xa publicadas teñen un alcance moi diverso, que vai desde a mera sensibilización ata poder determinar a resolución do contrato. A primeira fase a ter en conta, entón, polo que acabamos de dicir e polos riscos que temos en relación co principio comunitario de competencia é o da definición do obxecto do contrato. De maneira que, cando queiramos establecer unha cláusula de xénero ou queiramos adoptar un enfoque de xénero coa prestación do contrato, o primeiro que teremos é que anuncialo xa na propia definición do obxecto do contrato. Unha posibilidade é establecer xa no propio título, definir ese contrato, pois contrato de servicios do que se trate, de limpeza de parques e xardíns para a realización da prestación que é esa, cunha perspectiva de xénero. Pero introducir ese sintagma de perspectiva de xénero non nos vai salvar desa posible anulación por entender que estamos incidindo en aspectos susceptivos dos licitadores si non está adecuadamente motivada a razoabilidade de introducir nese concreto a perspectiva de xénero. Do que estou dicindo aquí, do extracto que estou de alguma maneira falando, da dificultade de falar con esta abstracción, comprendemos que quizáis a maior dificultade será advertir que incidencia pode ter a contratación que realizamos desde a perspectiva de xénero. E aquí nos parece moi ilustrativo un exemplo que se recolle, ademais nunha guía pensada para as empresas do Emakunde do ano 2014. Sinálanos este exemplo, por exemplo, a contratación do deseño dun plan de mobilidade urbana con perspectiva de xénero. E podemos pensar como un plan de mobilidade urbana pode ter unha perspectiva de xénero, pois en principio todos os produtos e servicios se dirixen por igual a mulleres e homes, non? E aquí explícanos que os datos demostran que nin as mulleres nin os homes nos movemos igual. As mulleres tendemos a movimentos circulares, os homes a movimentos pendulares, non levamos as mismas cargas, nin normalmente circulamos polos mesmos entornos, non? Polo tanto, esa identificación previa nesa estrategia de igualdade será fundamental para poder adoptar ese enfoque. Unha vez definido o obxecto do contrato desde esa perspectiva de xénero, o seguinte será a selección inicial, saber quen está incluído, como incluir os licitadores que poden entrar a ese contrato. Aquí tamén atoparemos que nos animarán a decir, bueno, pues tenemos que, de acordo co artigo 57 do texto refundo da Lei de Contratos, tenemos que escoller aquelas empresas que no seu obxecto social teñan especificado ese enfoque de igualdade de xénero, que traballan na prestación de que se trate, pero que teñen no seu obxecto social esa perspectiva de xénero.
E a verdade é que agora mesmo acaba de editarse recentemente a Resolución 2/2016 do Tribunal Administrativo Central de Recursos Contractuais que o que nos di é todo o contrario. Esta resolución ven concluir que para ter capacidade para ser adxudicataria dun contrato para prestación eran servicios especializados en materia de igualdade entre homes e mulleres, non é preciso que o obxecto social inclúa unha referencia específica a esta materia. Polo tanto, hai que desanimar as administracións a excluir por este motivo a ningunha empresa por non ter unha referencia específica no seu obxecto social a esta temática. En concreto, hai que saber que o servicio licitado era servicio especializado para el apoyo a la incorporación de la igualdad de oportunidades entre mujeres y hombres en las políticas públicas durante las anualidades, 3 anualidades. Considera esta resolución do Tribunal Administrativo Central que a empresa cuestionada que contiña no seu obxecto social os traballos típicos de consultoría, asesoramiento e asistencia, elaboración de proxectos sin ninguna só referencia a coñecementos específicos en materia de igualdade é suficiente, porque hai que interpretar de forma flexible esa aptitude para contratar na definición do obxecto social da empresa. Tampouco nos, entón, tamén, quizáis tamén debamos ler con prudencia cando nos animan a que exixamos como unha solvencia técnica quizáis excesiva, non? Que pidamos unha solvencia técnica na que lle requiramos unha formación, unha experiencia, unha capacitación específica aos posibles licitadores ou ao seu cadro profesional. Aquí o que podemos optar é por un equilibrio de pedir experiencia en traballos desenvolvidos similares e poderíamos suplir, se temos esa preocupación para a boa execución do contrato, se temos esa preocupación polo equipo humano que pueda levar a cabo a contratación, poderíamos suplilo empregando a exigencia de medios a escribir o contrato, que non teñen por que estar integrados inicialmente nese cadro persoal da empresa, pero pode obter un equipo humano que a escribir en caso de resultar contratista. En relación coa solvencia económica, recórdanos a guía publicada polo Instituto Andaluz que tamén podemos fixala tendo en conta esa perspectiva de xénero. Así se nos di que se o que pretendemos é incrementar a participación de empresas de mulleres, non debemos exixir unha solvencia económica moi elevada, así proporcionada ás necesidades do contrato, pero moi elevada, porque constatan que as empresas de mulleres teñen un menor volumen de facturación en menor tamaño que as dos varóns. En canto ás prohibicións de contratar, debemos ter en conta que ata agora foron entendidas como unhas medidas que se contemplan na Lei de Contratos, pero que teñen pouca virtualidade en materia de protección de xénero. E así, nas guías se nos sinala que as prohibicións de contratar relativas á igualdade de xénero son pouco eficaces porque non poden ser apreciadas polo órgano de contratación e porque a información das empresas que incurren nestas prohibicións non está centralizada. Agora, coa modificación que ven de facer a Lei 40/2015, en principio, eses reparos desaparecerían, pois agora é necesario centralizar a información e comunicalo ao rexistro de contratistas e poden ser apreciadas directamente polo órgano de contratación agás que non se estableza na resolución ou na sentencia firme o alcance e a duración desas prohibicións de contratar. Relativas a xénero estarían os delitos declarados por sentencia firme en materia laboral, que habrán en delitos de discriminación por razón de sexo, ou as resolucións administrativas tamén impostas en materia social con carácter firme que se recollen na Lei de Infraccións Sociais. Nesa lei introduciu a Lei Orgánica para a Igualdade Efectiva de Hombres e Mulleres infraccións de carácter grave relativas a incumprimento de obrigas en materia de plans de igualdade e a decisións unilaterais de empresas que impliquen discriminación directa ou indirecta por razón de sexo. E tamén, por suposto, hai infraccións previstas para o caso de acoso por razóns de sexo. No entanto, desta cuestión, xa tendo en conta esta reforma legislativa, sobre isto pronúnciase o informe 14/2015 da Xunta Consultiva de Contratación Administrativa de Aragón e considera que tampouco vai amañar moito a reforma, pois a experiencia nos di que son moi poucas as prohibicións de contratar que se declaran. Nos pensamos que poden ter maior incidencia as prohibicións que se recollen no apartado 62 do texto refundido da Lei de Contratos de Sector Público,
que aí, coa denominación de circunstancias impeditivas para contratar, se prevé que no caso de incumprimento de condicións especiais de execución se poida declarar a prohibición de contratar coa administración coa que se incumpriu con un ámbito limitado, eso sí, a administración que viu incumpridas esas condicións. Esa circunstancia impeditiva da contratación para futuras contratacións pódese acordar en caso de que se impoñan penalidades graves ou tamén no caso de que se resolva de forma culpable o contrato. Outro documento no que podemos introducir esa perspectiva de xénero, o prego de prescripcións técnicas, é común recomendar en todas as guías, é bastante normal que así se faga por todas as administracións, incluir especificacións técnicas que impidan o uso sexista da linguaxe das imaxes ou que os contratistas utilicen unha linguaxe que visibilice axeitadamente a mulleres e homes, ofrecendo logo datos desagregados por sexo e inclusión de indicadores de xénero. Finalmente, debemos sinalar, antes de comezar cos criterios de adxudicación, as posibilidades que agora a nova directiva recolle no artigo 43 das etiquetas sociais. En materia de condicións sociais non teñen tantas posibilidades como si xa teñen ou tanto avanzado no caso das etiquetas ecolóxicas. Simplemente me gustaría reparar en que as etiquetas de comercio xusto veñen tamén definir de alguma maneira que se produciu unha protección dos dereitos das mulleres, xa que entre os seus criterios definitorios na resolución do Parlamento Europeo sobre comercio xusto e desenvolvemento de 6 de xullo de 2006 así se recolle. En materia de igualdade de xénero hai distintivos, como pode ser a nosa marca galega de excelencia en igualdade, pero que xogan en caso de empate dando unha preferencia ao licitador que dispoña destas marcas de xénero. Perdón, destes distintivos de excelencia de xénero. O principal problema en materia das condicións sociais é entender que se poden establecer como criterios de adxudicación. Ese é o paso que, por moito que vemos que ten avanzado o dereito comunitario, por moito que se recolla nese artigo 18.2 da nova directiva, esta é a parte máis complicada. O artigo 150 do texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público recolle a posibilidade de empregar este tipo de cláusulas, pero como xa adiantamos antes, estas cláusulas de xénero normalmente van referidas ás cualidades dos licitadores e isto impide que poidan ser empregadas con tranquilidade ou con seguridade xurídica polas administracións. Esta experiencia e esta problemática pode ilustrarse con dúas experiencias cun final moi dispar. Por un lado, temos o informe do Tribunal de Contas de 30 de xuño de 2011 que censura o emprego das cláusulas de xénero na fase de selección do contratista en relación cos contratos celebrados polo Instituto da Muller. Os criterios que empregaron neste caso para seleccionar os contratistas do Instituto da Muller foron ter en plantilla un número de traballadoras igual ou superior ao 75%, medidas adoptadas na política de persoal para a igualdade de oportunidades de mulleres e homes, estar en posesión de marcas ou distintivos en materia de igualdade, ter elaborados plans ou adoptadas medidas nesta materia. Pois ben, o Tribunal de Contas considera que estes criterios non poden ser utilizados como criterios de selección porque eles refírense a características subjetivas das empresas que deben ser preexistentes e que son preexistentes a execución do contrato e a propia adxudicación. Ningún dos criterios empregados afecta a prestación obxecto do contrato, polo que entende que non son válidos para avaliar aos licitadores. Fronte a esta visión, temos outra visión contraria que é ofrecida pola sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Extremadura de 16 de xuño de 2009. Neste caso, empregar a Xunta de Extremadura, a súa Consellería de Fomento, como criterio de adxudicación, outorgar un máximo de 5 puntos, eran un total de 100, ao licitador co maior porcentaxe de persoal femenino fixo no cadro persoal. Estábamos falando de obras, non? Aquí o que recorreu foi a Confederación Nacional da Construción e alegou a improcedencia de empregar isto como un criterio de selección e non como unha condición especial de execución ou como unha condición de preferencia. O Tribunal Superior de Xustiza de Extremadura entende que deben ser interpretados teleolóxicamente os preceptos citados da Lei Orgánica para
para a igualdade efectiva de mulleres e homes e entende que se debe escoller non a oferta máis ventaxosa económicamente, senón a máis ventaxosa por os intereses xerais e entende que a aplicación das medidas de igualdade como condición de execución é unha posibilidade existente, pero non a única. Frente a esta sentencia, o Tribunal Superior de Extremadura interpúxose unha recurso de casación perante o Tribunal Supremo que resolveu por sentenza de 17 de xullo de 2012. E aquí é onde retomamos o principio de transversalidade ao que me refería antes, a diferencia do resto das condicións sociais. O Tribunal Supremo vai avalar esa interpretación do Tribunal Superior de Xustiza de Extremadura no emprego dese criterio de selección precisamente e sobre todo en base a ese principio de transversalidade. Así di que debe terse en conta, en primeiro lugar, que o dereito á igualdade e a non discriminación, ademais de estar recollido no 14 da Constitución, está no artigo 9.3, é un mandato enérxico a conseguir que esa igualdade sexan reales e efectivas. Explica que a igualdade de mulleres e homes, ademais de ser un xenuíno dereito, é tamén un elemento de enriquecimento e de desenvolvemento económico e de incremento do emprego. E tamén sinala o Tribunal Supremo que a dimensión transversal da igualdade a que debe aquí terse en conta, de maneira que non pode circunscribirse a política de igualdade en materia de contratación únicamente ao instrumento da preferencia nin ao mecanismo xurídico das condicións de execución, posto que ese principio de transversalidade implica que intentemos acadar esa igualdade por todos os medios posibles e todos os instrumentos xurídicos posibles que a legislación de contratos regula. Pese a estas consideracións que realiza o Tribunal, tamén considero que debemos que tomar con cautela esta sentenza, porque ademais de ser a única que eu coñezo, igual hai máis sobre a materia dos criterios de selección, que neste momento non estou en condición de explicar porque non as coñezo, porque en parte ampara tamén esta decisión na interpretación que fai o Tribunal Superior extremeño de que ese criterio de alguma maneira aplicárase dándolle unha certa preferencia a esa empresa, non con un peso relativo de maior importancia. Entón, creo que hai que tomar con cautela esta posibilidade que se abre de empregar a cláusula de xénero como un criterio de selección. O que sí nos vai dar seguridade do correcto introdución da cláusula de xénero é que garde relación co obxecto do contrato e que quede motivada a súa elección. O avance do emprego dos criterios sociais como criterios de selección é recoñecido por toda a doutrina que nos explican como pasamos dunha oferta económicamente máis ventaxosa a unha mellor relación calidade-prezo, non? E algún autor di, como Lobo Rodrigo, que isto pode provocar un cambio na doutrina que hasta agora temos dos tribunais administrativos de recursos contractuais, que son moi conservadores neste aspecto, desde logo non aceptaron este tipo de criterios relacionados co fomento do emprego. Finalmente, tamén poderíamos empregar, falando dos criterios de adxudicación, tamén hai autores que falan da posibilidade de introducir esa cláusula de xénero pedindo unha mellora ou posibilitando a introducción de variantes e melloras desde esta perspectiva. E, finalmente, tamén teremos que ter en conta o rexeitamento de ofertas anormalmente baixas que coas novas directivas se pode basear na sospeita na falta de logo de comprobar que as ofertas que realizan os licitadores son anormalmente baixas e que non son capaces de justificar que cumprirían coas obrigas sociais e laborais. Isto ten importancia, ten materia e ten relación con materia de igualdade porque moitas veces debaixo desas baixas sociais hai supostos de non paridade salarial e tamén de non sustitución de baixas e vacacións no persoal dos licitadores que pode dificultar as políticas de conciliación que podemos establecer como condicións especiais de execución. Tamén posibilitan, neste caso, as novas directivas, mesmo que a Administración pida a sustitución de subcontratistas, se pensa que tamén se están incumplindo eses parámetros sociais. Finalmente, outro artigo que recolle a Lei Orgánica para a efectividade de igualdade de xénero, o artigo 34, refírese únicamente á Administración Xeral do Estado e o que ven é establecer un criterio de preferencia para que, en caso de empate, aquelas empresas que apliquen medidas tendentes a promover a igualdade efectiva resulten beneficiarias da licitación. É común
a crítica a esta previsión por ser pouco operativa, xa que é casi imposible que matemáticamente obteñan o mesmo número de puntos. O mesmo se establece no noso dereito autonómico, coa marca galega de excelencia en igualdade. Esta preferencia o establece o artigo 75 do Decreto Legislativo 2/2015 de 12 de febreiro. Pode ser unha medida de sensibilización, na medida en que permita visibilizar algún beneficio naquelas empresas que leven a cabo unha política empresarial máis responsable. Con todo, o lugar onde as cláusulas de xénero son máis incuestionadas e teñen un maior éxito, son asumidas por todos no eido das condicións especiais de execución que se recollen no artigo 118. Dado o tempo que se transcurriu da miña ponencia, para non aburrir, voume limitar aquí a aproveitar o estudio que fixo deste aspecto, o informe 14/2015 da Xunta Consultiva de Contratación Administrativa de Aragón, ao que se lle somete a cuestión de si pode introducirse a paridade salarial como unha condición especial de execución. Aquí a Xunta Consultiva Aragonesa recorda que, en primeiro lugar, expresa que considera un momento máis idóneo para introducir as cláusulas de xénero das condicións especiais de execución, pero aclara que o emprego das condicións especiais de execución sirve para establecer obrigas legais accesorias, complementarias ou maiores, pero non valen para introducir unha reproducción dunha obriga que xa sexa exixible legalmente. Polo tanto, di que neste caso concreto o de establecer como condición especial a paridade salarial, que non considera que deba ser introducida como unha condición especial de execución, pero sí que ofrece outras ideas para establecer estas obrigas complementarias. Así sinala que cando se trate de empresas na que sexa voluntario o plan de igualdade, pois que pode ser establecerse como condición especial de execución, obligar a empresa que resulta adxudicataria a elaborar un plan de igualdade para o ámbito do cadro persoal adscrito ao contrato. E cando este plan non sexa voluntario porque a súa obriga sexa legal, que se diseñe unha memoria que de alguna maneira detalle como se aplica ese plan de igualdade obligatorio para todo o cadro persoal da empresa ao ámbito do contrato. E tamén sinala como posibles condicións especiais de execución a aplicación de medidas concretas de conciliación entre a vida persoal, laboral e familiar do persoal adscrito ao contrato. Teñamos en conta sempre esa limitación de que nunca se nos diga que predicamos algo dos licitadores e non do obxecto do contrato. A eficacia das condicións especiais de execución veñen dadas polas consecuencias do seu incumprimento, que, como seguramente xa foi explicado e xa sabedes, consisten, por un lado, na posibilidade de aplicar penalidades, no outro lado, na resolución culpable do contrato, e tamén que ás veces se esquece moito na posibilidade de que ese incumprimento dea lugar a que a Administración declare unha circunstancia impeditiva do contratista para volver licitar con esa Administración. Unha declaración que pode facer a propia Administración contratante e que, polo tanto, non tería unha especial dificultade. Se logo quisésemos que o ámbito dese prohibición de contratar fose máis alá do ámbito da Administración contratante, entón si teríamos que dar traslado á Xunta Consultiva Estatal ou autonómica no noso caso, para que, despois dun procedimento escoitado o contratista, puidera establecer un ámbito de eficacia maior para esa prohibición de contratar. Fainos pensar que non é unha medida especialmente utilizada o feito de que o texto refundido aquí, por exemplo, non acabo de corrixir a remisión, sigue remitindo o artigo 62e da lei, cando teria que remitirse xa ao artigo 62 deste esquecemento. Danos que pensar que quizáis nunca ou casi nunca non coñecemos que fose utilizada esta declaración de prohibición de contratar. Finalmente, para rematar, temos o que temos que sinalar é que a introdución de condicións especiais de execución ou de criterios de execución non valerá absolutamente de nada se non hai diseñado un procedimento de verificación e de control do seu cumprimento. Este control e seguimento é necesario para dúas cousas. Primeiro, para saber se as medidas que estamos introducindo nos contratos son útiles ou deben ser revisadas ou son acaídas ou provocan outro tipo de
dificultades, e se o introducimos como criterios de adxudicación teremos que ser aínda moito máis coidadosos, posto que se valoramos un determinado enfoque de xénero, unhas determinadas medidas de protección de xénero que logo non se cumplen, estaríamos fomentando prácticas fraudulentas para obter adxudicacións de contratos. Polo tanto, o que é absolutamente recomendable é que cando se inclúan cláusulas de xénero, sexa no apartado que sexa, se realice dunha forma moi meditada, establecendo un sistema de verificación que na nosa opinión debería ser a través da designación dun responsable do contrato que se ocupase desta materia. Podedes obter un bo exemplo de sistemas de verificación nunha das que eu creo que é a guía máis recente que hai aplicada, que é a guía práctica para a aplicación de cláusulas sociales da Diputación de Guipúzcoa, que ao final conta cun cadro onde podes ver os criterios de adxudicación que empregan, as condicións de execución que empregan e os sistemas de verificación que eu coido que deberían estar xa integrados nos pregos de cláusulas administrativas. Con isto, coa necesidade de verificar e avaliar o resultado que vayan tendo as cláusulas de xénero que introduzamos, querería rematar esta intervención simplemente sinalando que no informe de fiscalización da contratación realizada polos Ministerios da Área Política Administrativa do Estado, os seus organismos dependientes, feito público en xaneiro de 2016 do Tribunal de Contas, recolle o Tribunal de Contas que as entidades fiscalizadas non estableceron na contratación condicións especiais de execución para promover a igualdade de xénero no mercado de traballo, posibilidade prevista con carácter potestativo na lei, pero que, como vemos, non está sendo introducida pola maioría das administracións públicas. Moitas gracias. Lamento terme estendido, quizás demais.